Ola, moi boas noites. Fin do curso parlamentario en Galicia. Os 75 diputados que forman parte da Cámara Legislativa Galega celebraron esta semana o último pleno ordinario antes das vacacións do verán. Propoñémonos esta noite en Vía V analizar como foi este período no Pazo do Hórreo. Foi productivo dende o punto de vista legislativo ou se ten convertido o Parlamento no escenario no que os grupos políticos dirimen as súas diferencias moitas veces pola vía da bronca? Este é o plantexamento de partida deste Vía V de hoxe dende a redacción central da Voz de Galicia. Benvidos a Vía V. Que teñen feito os parlamentarios galegos nos últimos 10 meses? Cal ten sido o tono das sesións que os 75 diputados do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego teñen celebrado dende o mes de setembro pasado? Ten influído a crise, tanto a política como a económica, no ton das sesións parlamentarias que se teñen celebrado nestas últimas semanas? Bueno, son as preguntas que nos plantexamos de inicio no Vía V desta noite, que queremos trasladarlle os tres convidados desta noite, tres parlamentarios con presencia na Cámara Legislativa Galega. Acompáñanos Pedro Puy, diputado do Partido Popular, boas noites. Hola, boas noites. Ana Luisa Bouza, parlamentaria de Bloque Nacionalista Galego, boas noites. Hola, boas noites. José Luis Méndez Romeu, diputado do Partido Socialista, boas noites. Boas noites. Acompáñanos tamén en Santiago para enriquecer o debate o cronista parlamentario da Voz de Galicia, ali no Pazo do Hórreo, Domingo San Pedro, boas noites. Boas noites. Boas noites. Bueno, falábamos do último pleno ordinario da temporada que se celebraba o martes e o mércores pasados. Celebrábase no Pazo de Hórreo, como decíamos. Os deputados volverán no mes de xullo para participar nunha sesión extraordinaria convocada polo presidente da Xunta para falar da crise, pero o grosso da actividade parlamentaria está por este curso finiquitada. Viviana Villaverde, cronista parlamentaria de V Televisión, nos sirve esta crónica na que fai balance do que foron as últimas semanas no Parlamento de Galicia. Se cierra un periodo de sesiones marcado por la confrontación, el discurso cada vez más radicalizado, insultos, acusaciones, ataques y agravios. La estrategia, el desgaste del contrario. Los partidos hacen uso de la tribuna para caldear el ambiente en los meses previos a los comicios municipales, también para lanzar acusaciones. Metidos en tramas y supuestos casos de corrupción, el Parlamento es el mejor escaparate para buscar un titular de prensa, ofensivo o defensivo. Tensión en el fondo y en la forma. Son ya habituales las llamadas al orden de la presidenta, que en las últimas semanas ha ordenado borrar partes del diario de sesiones. Maltratador, navaja, sexo oscuro femenino son algunos ejemplos del vocabulario dialéctico en los debates. Objetivos para el nuevo curso: rebajar la tensión en las intervenciones, también en los escaños, donde se desarrollan debates paralelos a gritos entre los parlamentarios. Iniciativas autonómicas, las necesarias para atacar al contrario, los pactos imposibles, los acuerdos, los justos para no ganarse las críticas de la opinión pública, como la bajada de sueldos de los parlamentarios y los recortes en los viajes oficiales, medidas de austeridad impuestas por la dura situación económica y por el Congreso. La gestión de la crisis es la asignatura pendiente, también el plan de ordenación del litoral, dos materias duras que exigen trabajo extra durante el verano. Estos sillones volverán a ocuparse a pesar del parón veraniego en el mes de julio con motivo del pleno extraordinario convocado por el presidente de la Xunta para presentar las iniciativas económicas del gobierno autonómico para paliar la crisis. Un paréntesis en las vacaciones para ocuparse de lo importante, los 230.000 parados que hay en Galicia. Bueno, Pedro, non sei se coincides co análise que facemos neste plantexamento inicial. Eu creo que no Parlamento fanse moitas máis cousas das que aquí se teñen destacado, entre outros motivos, porque, primeiro, a oposición cumpre a súa función de vixiar o goberno e de cuestionalo, e boa parte destes líos veñen máis dos tons de como se fai a oposición que do contido que é o lóxico nun sistema democrático. Pero tamén é certo que o Parlamento pois está a aprobar moitas iniciativas de impulso ao goberno, e mesmo no período de tempo que levamos desde as eleccións ten aprobado numerosas leis tamén, máis dunha dúcia delas. Por lo tanto, eu creo que isto queda un pouco na anécdota que pode traslucir algo da cal é o clima político xeral
pero que no Parlamento afortunadamente fanse máis cousas. Sí, bueno, lembraremos efectivamente despois algunha desas iniciativas que se teñen aprobado nestes últimos meses, pero sobra crispación no Parlamento, José Luis. Creo que o problema fundamental do Parlamento de Galicia é a negativa do Goberno da Xunta de Galicia, do presidente Núñez Feijóo, a someter na Cámara, someter a debate os temas principais que preocupan os cidadáns. O presidente ven adiando sistematicamente comparecer para falarmos da crise económica. É difícil ter a presencia dos conselleiros principais para dar conta das súas actuacións, comparecen normalmente para asuntos de interese secundario e, ademais, o goberno da Xunta está instalado nun discurso extremadamente negativo. Todo o que está mal é culpa de Madrid ou ben é culpa do goberno anterior. É dicir, o goberno galego, que vai a cumplir xa un tercio da súa legislatura, non foi quen ata agora de ter un protagonismo e provocar os debates de interese de altura que a sociedade espera e que o Parlamento necesita. Bueno, supoño que Pedro ten algo que decir ás palabras de José Luis, pero antes quería que Ana Luisa me fixera un pouco unha valoración de si ese ton efectivamente está excesivamente elevado nas últimas semanas. Bueno, eu creo que hai un ton vivo de debate no Parlamento, como non pode ser de outra maneira, porque o Parlamento reflexa unha realidade de dificultades e de crispación social tamén, non? E esas diferencias sobre as formas como se debe abordar a crise económica se trasladan ao Parlamento e provocan que se xa debates moi vivos, porque son sobre cuestións nas que os grupos creemos que hai que poñer moita carne no asador, non? Eu creo que efectivamente hai algunhas iniciativas que se aproban por unanimidade, pero por desgracia a maior parte das iniciativas que se aproban son cos exclusivos votos do Partido Popular, non? Eu creo que hai pouco traballo de consenso por parte de quen ten a principal obriga de facelo, que é a maioría parlamentaria, e que o debate vivo en todo caso tennos que alegrar, porque eso quere decir que nos tomamos moi en serio o noso traballo parlamentario. Bueno, se te parece, Pedro, imos escoitar primeiro a Domingos. Domingos leva moitos anos cubrindo, seguindo de moi cerca a actividade parlamentaria. Como viches estes últimos meses de actividade no Pazo de Orre, Domingos? Bueno, pois eu coincido en gran medida ca fotografía que nos mostrou Viviana, de que hai un debate moi bronco, unha política de confrontación no Parlamento, pero de todos xeitos eu distinguiría claramente dúas partes, non? E é, digamos, por equiparar o curso parlamentario co que é un curso escolar, digamos, non? Que sería o primer trimestre, coincidindo entre setembro e novembro do ano pasado, na que si houve unha actividade legislativa importante, o goberno presentou iniciativas legislativas ao Parlamento que se foron tramitando, que se foron aprobando, medidas que de algún xeito respondían ao programa electoral do Partido Popular, non? E distinguiría toda esa parte dos dous últimos trimestres, non? Sobre todo no que coincide con este ano, no que é curioso que o goberno solo fora capaz de aprobar unha lei no Parlamento. Eu penso que os que están aí na mesa así o verán, e a lei que se trouxo á Cámara e que se conseguiu aprobar foi a reforma da lei do solo, non? Eu creo que ese balance fala por si solo. Entón, produción legislativa máis ben pouca, ao marxen de algunhas iniciativas legislativas populares, porque a cidadanía si impulsa algunhas medidas legislativas. Neste último pleno que se pechou onte aprobáronse dúas que levaban un ano de tramitación, pero, digamos, non medidas legislativas do goberno, que si penso que ten algunha capacidade legislativa e que terá proxectos presentados e tal, pero que en todo caso ainda non viron a luz neste Parlamento, non? Pedro. Vamos a ver, o primeiro que hai que decir é que efectivamente a xenda legislativa a marca o propio goberno coas súas iniciativas. No primeiro ano de goberno este goberno aprobou máis leis que o bipartito, e ademais ten a súa lógica que a primeira parte da legislatura sexa precisamente para elaborar os proxectos de lei que despois se tramitan ao longo da legislatura, pero que si é conveniente que se saiba é que no Parlamento o protagonismo é dos grupos. Por exemplo, o Partido Socialista ten exactamente a mesma capacidade de introducir iniciativas que o Partido Popular. É así, perfectamente así. Vostedes teñen a mesma capacidade de interpelar o goberno, de feito o Grupo Popular non interpela.
e de feito vostedes teñen a mesma capacidade que o PP de facer... Eso non justifica a falta de actividade legislativa, non? O que si chama a atención é que se diga que non se levan os temas importantes cando o volumen de iniciativas que presenta a oposición é moi superior ao que presenta o grupo que apoia ao goberno por razóns obvias, quer decir que si se cuestionan o tipo de temas o que é bon é que se saiba que 3/5 partes, un pouco máis incluso, do que se tramita e do que se fala no Parlamento é por impulso e iniciativa da propia oposición. Dito isto, eu creo que no Parlamento se están a tratar temas importantes que afectan á sociedade. No último pleno houve polo menos 6 grandes debates en temas económicos que afectaban pois tanto o que foi o plan estratégico como o que é a crise, como foi a política fiscal, etcétera, etcétera, non? Co cal, evidentemente eu creo que sempre é susceptible un de cuestionar o que se fai ou o que non se fai, ou se pode decir tal. Eu coincido en que hai unha crispación, un ton, máis que nada é o ton, non? Porque tampouco hai grandes acusacións, senón máis ben é o ton e as formas. Eso ben, eu creo, imposto por unha dinámica allea incluso a Galicia, porque a política que se está a facer desde o goberno de Madrid con respecto á oposición, dada a crise, pois de estar atención montando moito follón, buscando casos de corrupción, etc. Pero dito iso, eu creo que o Parlamento, a pesares de todo este ruido, etc., está a traballar arreo, e polo menos a sensación que eu teño como deputado que participei xa en 4 ou 5 leis é que non é correcto o diagnóstico de que o único que se fai no Parlamento é berrar. Bueno, pois se vos parece para testar un pouco ese ton, a ver se efectivamente un ton bronco crispado ou non, imos recordar algunha das intervencións de diputados dos 3 partidos políticos nas últimas semanas no Parlamento. Haberá, por suposto, responsabilidades por contabilidade de ingresos ficticia. Deron contas das viaxes, deron conta, compareceron en comisión ou en pleno. Falaron de que fixo o señor Feijóo en México. Le pidan perdón a eses casi 30 galegos que estaban en situación de extrema necesidade e que se están beneficiando dese convenio que asinou a Secretaría Xeral de Migración. O que non vale é o que está facendo vostede con un modelo que recorda épocas pretéritas de facer xuicios paralelos mediáticos donde vostedes preguntan e vostedes contestan. Que vostede me fale de ética é o mesmo que o señor Rodríguez Zapatero me fale de emprego. Voulle citar a John Lennon: a vida é iso que nos pasa mentras facemos plans, e mentres vostede fai plans, a vida dos galegos cada vez é pior. Nin pensionistas, nin empregados públicos, nin dependentes están a pagar da crise, senón que están a pagar a mala xestión da crise. En contra do que fai o PP no Congreso dos Deputados, os parlamentarios socialistas votamos a favor desta modificación. Na práctica, vostedes teñen amosado a peor cara do que a especulación. Que nós trouxemos a Xunta de Galicia seriedade, rigor, traballo. E se tiveramos que borrar o diario de sesións, lle podo asegurar a vostede que borraría, non sei se o diario completo, pero case. Isto ten moi mala pinta. Bueno, esta unha pequena ensalada de declaracións dos últimos tempos. Ten mala pinta isto, como decía Manuel Vázquez. As que acabamos de escoitar son debates de luvas brancas, son debates donde, aínda que están fora de contexto, non se teñen producido nin acusacións especialmente relevantes. Eu creo que o problema verdadeiro é cando as formas tapan o inexistente fondo, porque por moito que diga o representante do Partido Popular, no Parlamento só se debaten os proxectos de lei que presenta o Goberno. A oposición sí pode presentar proposicións sen medios, sen datos e, polo tanto, sen entrar no rigor que corresponde á acción do Goberno. E os conselleiros e o presidente comparecen cando queren, non cando reclama a oposición, en pleno ou en comisión. Pero o que me parece extraordinariamente serio é que en 6 meses últimos no Parlamento de Galicia só se teña aprobado unha lei, a lei de reforma do solo, porque todas as que aproban vostedes nesta legislatura ou case todas son leis de reforma de outras anteriores. E apróbase a reforma do solo para facer fronte a un problema extraordinario de deterioro do urbanismo que o goberno anterior abordou con firmeza, e vostedes apróbano legalizando as actuacións de Barreiros, evitando a búsqueda dun consenso, declarando enfáticamente que farán en Touriñán e en espacios protegidos todo aquilo que pidan determinado tipo de empresas e pasando por alto outras actuacións importantes de protección do medio. Iso é o debate que evidentemente dá lugar a posicións encendidas, a posicións enfrentadas, porque o tipo de protección que significa unha normativa ou outra
pode ter efectos radicalmente perversos. Por iso non creo que exista unha crispación artificial. O que existe, si acaso, é unha falta de iniciativa do Partido Popular para convertir na Cámara no vivo debate político que a sociedade galega espera. Pedro, despois vamos continuando. O señor Méndez Romeu sabe perfectamente que hai unha cuestión que é a actividade legislativa e outra que é de control e impulso. Eu insisto, vostedes teñen a responsabilidade de prácticamente 2/3 partes de toda esa acción. Si vostedes prefiren utilizar o tempo para facer acusacións, para decir que cheira ben ou mal certas cousas, pois iso é un problema da oposición, pero a oposición ten perfecta capacidade para facer isto. Por outra banda, hai unha imprecisión evidente. Domingos especificou o número de proxectos que presentou o Goberno, pero non é certo que nestes últimos meses aprobáramos únicamente unha lei. Aprobamos a lei do solo, que é moi importante, certamente, pero tamén aprobamos unha lei que vostede, ademais, como responsable, debería de coñecer a urxencia de aprobala e, sin embargo, non nos deixou nada feito, que era a Lei de Medidas Urxentes para a adaptación á Directiva de Servicios Europea, que vai ser unha revolución na relación entre o administrado e a administración. Aprobamos no último pleno 2 iniciativas legislativas populares que se convirten en lei, que afectan a cuestións, por un lado, sociais e por outras industriais, como é o tema do naval, co cal se está dando algo que normalmente non era moi frecuente, que é a participación da sociedade a través dese instrumento, unha vez que hai unha maioría popular para a tramitación destas leis e mesmo para a súa aprobación. E finalmente aprobamos tamén a importante aprobación da lei de reforma do orzamento para adaptar a Galicia ás directrices de Madrid do déficit público. Por tanto, primeiro, hai actividade legislativa dos cidadáns, non do goberno. Sí, dos cidadáns e iniciativas legislativas populares e o goberno, reformas e transposición de directivas europeas. Mire, vamos a ver, cando vostedes entraron, fixeron unha morea de leis que eran reformar os colexios profesionais, unha tras outra. Entón, se contamos por contabilidade e tal, a lei do solo é bastante máis importante. De feito, vostedes non foron capaces de reformala. A única nos últimos meses. Tiramos para atrás, vamos á lei de caixas, que por certo saiu por acordo co Bloque Nacional. Vaya modelo, precisamente. Vaya modelo. Eso é o que provoca a crispación. A incapacidade para plantexar os debates nos seus justos termos. Si vostedes estaban de acordo coa lei, vostedes estaban de acordo coa lei e ademais apoiaron explícitamente en ponencia o 90% da lei. Pero tivemos que advertir que a lei era incorrecta xurídicamente e que se veía vir o recurso do Constitucional. Sí, claro, se veía vir, usted o sabía moi ben, moi ben, porque foi un recurso político feito por o Partido Socialista. Que as caixas directamente falaran e cando se ten producido a fusión. Así que a lei ao final era innecesaria. Señor Méndez Romeu, vostede sabe o mellor que ninguén. Si quere falamos das leis, pero aprobouse a lei de caixas, por lo tanto, decir que non houbo actividade legislativa por iniciativa se utiliza no proceso actual, vaya lei, a lei de pesca, non, perdone, mire, cando veña a fusión das caixas o Parlamento vai a ser en cumprimento da nova lei, porque coa lei que había o Parlamento non se podía pronunciar. Eso foi aprobado nesta lei. Por exemplo, o Parlamento vai se pronunciar sobre a fusión. Pedro, vamos a escotar a Luisa. Bueno, eu quería lembrar que a lei de caixas existe porque hai unha proposición de lei do BNG para elaborar unha lei de caixas, non? Efectivamente, desde unha posición de país nos chegamos a acordos para que a lei finalmente tivera desde unha posición minoritaria como a que temos no Parlamento o maior contido posible parecido á da nosa proposición de lei, non? Eu creo que sobre a crispación, non? E volvendo ao tema no que estábamos, eu sí que creo que efectivamente as comparecencias do goberno, quizás o debate parlamentario sobre a crise económica e sobre os problemas que realmente afectan a Galicia, efectivamente eu creo que son por iniciativa da oposición. E efectivamente o goberno comparece, non? Pero eu creo que no fundamental non comparece para dar contas de accións de loita contra a crise económica, comparece para presentar plans fundamentalmente e para presentar plans que non teñen ningún efecto sobre a realidade, non? Cando se dice que a mellora do emprego vai depender exclusivamente non do que faga o goberno galego, sino de como vai o Xacobeo, é un claro exemplo, non? Da presentación de PowerPoints de plans que nos traen continuamente ao Parlamento nas súas comparecencias. Eu creo que hai moitas comparecencias para falar da crise solicitadas e non atendidas. Creo que o presidente perde
perde tamén moitas veces a oportunidade de utilizar as respostas para dar datos concretos e para comprometerse na loita contra a crise económica, e ese tamén é un dos temas que pode producir, e de feito produce, crispación nos debates. Bueno, faltan solamente 3 minutos antes do corte de publicidade. Se vos parece, imos introducindo máis argumentos no debate. Falábamos antes de que efectivamente non solamente houbo crispación. Tratamos de reunir neste vídeo un pouco as iniciativas que se foron tomando nos últimos meses na Cámara Legislativa Galega. El parlamentario 2009-2010 será recordado por la polémica suscitada con la discusión de normativas clave en la economía y política gallegas. En diciembre, la mayoría del Grupo Popular bastó para sacar adelante la nueva ley eólica, con la que se anuló el anterior concurso convocado por el bipartito. En el mismo mes, BNG y PP llegaron a un acuerdo histórico para aprobar la ley de caixas con el rechazo del PSDG. Los dos partidos de la oposición se unieron, sin embargo, para criticar el borrador del decreto del plurilingüismo no ensino y la reforma da Lei do Solo, aprobada en el mes de marzo. Con el final del curso, la Cámara acordó por unanimidad regular los viajes institucionales al extranjero y los diputados llegan a fin de mes con un sueldo algo más bajo. En el hemiciclo gallego, 3 fueron los nuevos protagonistas. Manuel Ruiz Rivas, como portavoz parlamentario del PPDG, Joaquín Fernández Leiceaga, como el de los socialistas, y Carlos Aymerich en el bloque. Este curso fue también una etapa de cambios para los 3 protagonistas del anterior gobierno. Alberto Núñez Feijóo presidió su primer debate sobre el estado de la autonomía como presidente. Anxo Quintana se convirtió en el vicesecretario de la Mesa del Parlamento, con un sueldo de 8.500 euros, superior al del propio Feijóo. Y el anterior mandatario, Emilio Pérez Touriño, terminó por renunciar a su escaño y volver a la enseñanza. Bueno, esta é un pouco a foto que queríamos facer destes últimos meses de actividade parlamentaria. Temos un pouco olvidado a Domingos. Domingos, coincides un pouco con esta dinámica que estamos plantexando? Totalmente, pero a mí tamén me gustaría engadir unha cousa que xa se foi apuntando aí, que certamente, basicamente a capacidade de iniciativa para legislar reside no goberno, pero eu tamén voto en falta que en todo este ano de actividade parlamentaria non conseguimos ver realmente unha oposición propositiva. É certo que dixo a señora Bouza que o BNG si ten presentado iniciativas legislativas, pero a min este Partido Socialista, digo con todos os respetos, así o entenderá o señor Méndez Romeu, eu creo que non se destacou precisamente por facer medidas de impulso, medidas para promover determinadas cuestións neste Parlamento. Non está por ver que realmente chegara un proxecto legislativo de certo empaque a esta Cámara, e no fondo é un pouquiño tamén o que lle está pasando ao PP no goberno. Neste sentido, a verdad que o señor Pachi Vázquez é bastante parecido a Mariano Rajoy, que sí, que se fai oposición, que se confronta co goberno, pero falta capacidade de iniciativa, non? Bueno, ao final Domingos nos fixo unha comparación Pachi Vázquez parecido a Mariano Rajoy. Por alusións, José Luis, antes de publicidade, un apunte. Eu creo que o señor Sampedros omite algúns datos importantes. Sin ir máis lonxe, no último pleno, esta mesma semana, o Partido Socialista presentou unha proposición de impulso ao goberno para adoptar un conxunto de medidas para facer fronte á crise. Medidas como son o impulso da licitación pública, medidas como son o incremento da fiscalidade para determinados contribuintes, medidas como son a revisión das funcións ou a verdadeira austeridade da administración, que todavía non temos visto e que consiste en reducir a administración e non só en xestos simbólicos. Creo que o señor Sampedros omite algunhas destas informacións e, dende logo, esa comparación non me parece que teña unha excesiva certeza. O señor Vázquez ten que facer fronte nunhas condicións moi adversas a un goberno que ten maioría absoluta. O señor Rajoy, pelaías enquisas, aparentemente non o queren ni siquiera os que están en contra do goberno de España. Bueno, o que me gustaría... Domingos, moi rápido, despois volvemos de publicidade. O que me gustaría matizar, Fernanda, moi brevemente, é que a oposición do Partido Socialista que fai Pachi Vázquez é parecida a que exerce Mariano Rajoy en Madrid, simplemente por eso, porque é máis coñecida pola súa capacidade de crítica ao goberno que pola súa capacidade propositiva. Eu penso que entendémolo así todos. Bueno, que decía, imos a publicidade uns minutos e regresamos aquí en directo en Vía V. Saben que teñen abertas as vías de comunicación con todos nós para facerlle preguntas ou plantexar cuestións aos parlamentarios que nos acompañan hoxe aquí neste programa particular, especial. O dito, uns minutos de publicidade e regresamos en directo.
Pasan 30 minutos das 10 da noite, continuamos en directo aquí en Vía V tentando analizar a actividade parlamentaria dos últimos meses no Pazo de Hórreo. Bueno, un dos momentos máis tensos dos últimos meses estivo relacionado co cobro irregular de dietas por parte de algúns diputados. A presidenta do Parlamento, Pilar Rojo, chegou a confesar a súa desolación polo comportamento de algúns parlamentarios e a insinuar que a Cámara non podía poñer un policía detrás de cada un deles. Imos recordar o que pasou en relación con este asunto. 500.000 euros es la cantidad que la Cámara Gallega desembolsa cada año para compensar los gastos de kilometrajes y peajes que realizan los diputados, una cifra que, según el PSOE, es demasiado elevada y se justifica por el cobro irregular de dietas por parte de los parlamentarios. La polémica saltó el día 5 de febrero cuando los socialistas acusaron al popular Rodríguez Miranda de cobrar 26.000 euros en dietas durante la pasada legislatura, cuando tenía por costumbre viajar de Santiago a Ourense en el coche oficial de su colega José Manuel Baltar. El parlamentario del Partido Popular aseguró que se trataba de una cuestión puntual y anecdótica, pero accedió a devolver a las arcas del Parlamento la cuantía que había cobrado de forma indebida. Ejemplo que no siguió la exdiputada Laura Seara, quien se negó a devolver los 31.000 euros que presuntamente se embolsó de manera irregular. Después de tanta polémica, Pilar Rojo presentó una propuesta para acabar con el cobro automático de las dietas y que obliga a los trabajadores a justificar por escrito sus desplazamientos, una medida de control que no ayuda a la buena imagen que la clase política pretende dar a la ciudadanía. Non crees que isto supuso un coste en imaxe elevado para os políticos galegos? Sí, pero creo que foi un asunto mal tratado dende o principio. O control das asistencias e dos desplazamentos dos deputados faino a presidenta do propio Parlamento cos servicios administrativos da Cámara. Víñase facendo por un sistema totalmente automatizado nas mans dos funcionarios e agora faise polo mesmo sistema, só que os deputados afectados teñen que asinar como proba de conformidade cada un dos informes mensuais. Creo que aí tense producido un abandono das funcións de control que ten dado lugar a unha certa picaresca que agardamos que non se repita. Claro, pero estamos falando de parlamentarios, non? Un pouco lamentable que esa picaresca se produza entre xente que se supón que ten que dar exemplo de funcionamento, non sei como vedes. Sí, bueno, creo que en este momento hai que deixar sin sombra de dúbida que eso non vai volver pasar. Eu creo que os mecanismos de control en este momento asinamos as nosas asistencias, é dicir que xa ninguén pode decir se non é certo o que asina que foi porque se lle pasou, non? Eu creo que é un tema que está resolto, que efectivamente é unha pena que non se tivera feito antes un procedimento deste estilo que garantiza que están controladas e que as dietas que se perciben son as que efectivamente se realizan, non? Eu creo que o tema está resolto e que a ciudadanía pode estar tranquila porque isto xa non vai volver a pasar. Non consideras, Pedro, que este tipo de noticias calan especialmente na opinión pública, tendo en conta o momento no que vivimos, tendo en conta que se esperaba un comportamento distinto por parte dos políticos? Sí, é perfectamente razoable. Eu entendo que máis ben o que sucedeu foi que efectivamente había un certo automatismo e tamén unha certa inercia por parte de algunha persona en un momento determinado a non cuestionarse os ingresos que de forma automática se lle incluían na nómina, moitas veces incluso por descoñecemento da propia regla do Departamento. Isto alo menos serviu, como se ten dito, para que todos os diputados teñamos claro a que dietas temos dereito, porque conceptos e mesmo a que teñamos que xa personalizadamente xustificalas, polo menos dando a nosa palabra por escrito e con sinatura. Así que todos confiemos que isto non se volva a producir. Sí, Domingos, tes un pouco esa mesma percepción? Foi o peor momento para esta picaresca, en palabras do señor Méndez Romeu? Sobre todo polo momento no que se produce, non? O señor Méndez Romeu falaba de que foi un asunto mal abordado dende o principio, pero tamén é verdade que é un asunto que sacou á luz pública o Grupo Socialista, non? A través dunha denuncia. E aquí o resultado final que tivemos é que hubo un diputado como é Antonio Rodríguez Miranda que sí fixo unha devolución de cantidades cobradas indebidamente e faláronse de outros nomes, de outros diputados que é certo que por un automatismo que ven así dende hai tempo, non está estipulado así
para compensar eses desplazamentos, pero que cobran cantidades que non sempre se corresponden con viaxes feitos, non? Sin embargo, o resultado final é que só hubo un diputado que devolveu unhas cantidades cobradas de forma indebida cando hubo outros nomes máis, e non vamos a ser aquí nominalistas nin entrar nesos detalles, pero que sí foron sinalados como que se embolsaron cantidades cando menos de forma indebida. A pregunta é se a lo menos honremos a quen o fixo, as devolucións. A pregunta é se isto sai a luz cando sai, se se tiña feito antes, quero dicir, se isto se destapa nun momento determinado, pero se era unha práctica de anos atrás, quero dicir, se había xente que estaba pasando dietas por asuntos que non estaba facendo, non sei como vedes. Eu creo que hai que explicar que non se pasaban dietas por viaxes que non se facían, sino que as asistencias de maneira automática xeneraban non cobro de kilometraxes por desplazamentos que non se facían. Cobro de kilometraxes pero o que non se facía no vehículo propio. Entón, o que había era, polo feito de asistir a unha comisión ou un pleno, se xeneraban unos ingresos nas nóminas que non estaban tampouco detallados día a día. Bueno, pero de verdad que a vos como parlamentarios non vos parece que isto ten unha certa gravedade, quero dicir, que unha imaxe... Vamos a ver, eu como representante da rúa, quero dicir, a mí son as típicas noticias que me parece que están mal, o sea, que non deixan ben os políticos, non? Me parece que tenga a súa importancia isto, non? Que non é... Sí, o que quero é que tamén quede claro de que estamos a falar, non? Porque cando se fala de cobrar dietas indebidamente parece que se está falseando alguna documentación e non foi así en ningún caso, non? Entón, eu creo que efectivamente se estaban cobrando kilometraxes por kilómetros que non se facían no propio automóvil e iso, co sistema actual, non debería volver a pasar, non? Bueno, non sei que grado de coñecemento credes que teñen os galegos do Parlamento. Credes que é unha institución coñecida ou que non é coñecida? Non é coñecida e probablemente non ocorre nada porque non sexa moi coñecida. O máis importante que fai o Parlamento está nos medios de comunicación, en programas deste tipo en formato televisivo, nos xornais cotiáns, nas emisoras de radio, etc. O Parlamento é un lugar que funciona de acordo cunhas normas que facilitan que sexa o escenario de debate político en todas as democracias, pero probablemente para quen o queira seguir polo miúdo, pois pode resultar excesivamente abstruso ou excesivamente complexo. En todo caso, o propio Parlamento é unha institución moi transparente, todos os seus debates están en internet, en tempo real, toda a documentación de acceso doado, e, polo tanto, cumple o seu papel de achegar a política aos cidadáns. Bueno, vamos a facer unha proba, nos sacamos as cámaras de VIA-V á rúa para testar exactamente cal era ese grado de coñecemento. Por suposto non ten valor demoscópico este exemplo, pero sí que pode dar unha idea de cal é ese grado de coñecemento que teñen os galegos do que é o Parlamento e do que ali sucede. Ni idea, non sei. Pues no. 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 Pues tres. Pues estará el Socialista de Galicia, el Partido Popular, Bloque y no sé más. Tampoco. Sí, supongo que 3 o 4. PSOE, Bloque, PP, Izquierda Unida. No sé si alguno más por ahí. No. Santiago. ¿Y en qué sitio en concreto? Pues no Pazo de Raxoi, no na Plaza do Obradoiro. El Pazo de Raxoi, puede ser. Sí, está en ahí el Palacio. Tengo la imagen en este momento y el acceso, pero ahora no me acuerdo del nombre. No. Pues no lo sé, pues estará desde que existe la democracia, supongo, no sé. Pues a ver, Estatuto de Autonomía, pues... Hombre, como edificio hace muchos años, pero no, como organismo oficial, pues... Ostras, de los 70, los 80, por ahí. Parlamento, pues supongo que desde el inicio de la democracia, me imagino, no lo sé. No. Bueno, non hai moito coñecemento do que sucede no Parlamento, non? É lógico, o termo, por exemplo, grupo é un termo moi parlamentario, do grupo parlamentario, sin embargo, casi todos os entrevistados... Había quen lle daba xa algún diputado de Izquierda Unida. Sí, pero sabían perfectamente, grosso modo, quenes están ali. Eu que sí quería salientar é que este ano, por exemplo, fíxose por primeira vez unha xornada de portas abertas,
como unha iniciativa precisamente para chegar o Parlamento á cidadanía, e que con independencia de que se saiba si con tanta exactitude onde está, se o edificio é dunha época ou de outra, ou se leva ali moitos ou poucos anos, o que é importante, eu creo que a xente sabe que efectivamente ali é onde os partidos políticos discuten as normas, controlan o goberno, etcétera, etcétera. Domingo, sorprendeuche o resultado desta enquisa un pouco a bola pluma que facíamos na rúa? Pois sí, é bastante chamativo, cando menos, bueno, todos parecen ter claro se isto vale como dato demoscópico que sí está en Santiago, entón, bueno, eso é un avance xa. Pero, bueno, eu creo que hai que telo aí como dato, pero tampouco é algo que me parece especialmente grave. Eu sí creo que este Parlamento, ou que a actividade parlamentaria é moito máis coñecida, por exemplo, que no ano 81, cando votaba a andar, e a verdade é que unha Cámara autonómica necesita un recorrido de tempo, de anos, para que sea percibida pola sociedade. Hai outra cousa tamén que non axuda precisamente nestes últimos momentos, nestes últimos anos, para que sea socialmente referenciada, non? Faltan tamén perfiles políticos sólidos, que traspasen os muros do Parlamento, non, que sean recoñecidos socialmente. Hubo estas épocas, bueno, había unha figura omnipresente como era a de Fraga, tamén a do señor Beiras, bueno, eran persoas moito máis recoñecibles socialmente que os políticos que hai agora, non? Quero dicir, por aportar simplemente unha idea. Dasme o pé estupendamente para falar un pouco do pasado, dende ese ano 81, cousas que foron sucedendo na Cámara Legislativa Galega e algún dos protagonistas dos que falaba precisamente Domingos. Galicia ya ha recorrido un largo camino democrático desde aquel primer parlamento celebrado en 1981. Una de las fotos que entró directamente para la galería tiene como protagonista el propio Paso do Oreo, ya que los escaños del BNG, víctimas de un parlamento recién rehabilitado, tuvieran que trasladarse por culpa de las goteras. Y sin cambiar de partido político, no nos podemos olvidar de cuando Beiras en el 93 decide quitarse los zapatos y golpear repetidamente su escaño para resaltar su desacuerdo con las medidas del PP. Y ya que hablamos del PP, hay que mencionar la lipotimia de Fraga en el 2004. Su desmayo abrió interrogantes sobre su salud en plena crisis de los populares. Y sin dejar de fuera a los socialistas, fue este el partido que en el 2005 eligió a Dolores Villariño como la primera mujer a presidir el Parlamento. Volando ahora directamente hasta el 2010, hablemos del sentido más peyorativo de las palabras de Rosa Díez. Fue entonces cuando el Parlamento se planteó reprobar por primera vez a una personalidad política. Sin embargo, y para no variar, los grupos no llegaron a un acuerdo y prefirieron no mencionar su nombre en la condena institucional. Bueno, traslado vos a reflexión que facía Domingos. Falta solidez nos perfiles políticos dos que formades parte hoxe da Cámara Legislativa? Bueno, eu teño que lembrar que probablemente nin Fraga nin Beiras foran moi coñecidos pola súa actividade parlamentar, ¿no? E tamén quero recordar que na pasada legislatura se puso en marcha un sistema que permite a xente acceder en directo, pero tamén despois recuperar todos os debates e que está servindo para que cando se debaten cuestións concretas que afectan a un territorio concreto que non ten facilidade para acudir aos debates, a xente pode ver en directo pois dende as asociacións que están afectadas, e eu creo que eso tamén leva aos debates. Creo que tampouco axuda moito que o que se traslada en dos medios da nosa acción parlamentaria é unha lipotimia ou un zapatazo na mesa, ¿no? Porque efectivamente son estas dúas anécdotas era claro, inevitable. Que eso, como unha anécdota no medio dunha información sobre o traballo parlamentario real do día a día que facemos a xente que estamos traballando ali, estaría ben. O que pasa que moitas veces o reflexo mediático se reduce a eso, ¿no? E eso tampouco colabora, ¿no? Eu creo que efectivamente quizás non estamos vivindo en xeral, non só no Parlamento, un momento de grandes liderazgos, non? Pero o mellor é o peor momento, tendo en conta... Bueno, eu tampouco creo nos grandes líderes, non? Creo que efectivamente non é un momento de grandes liderazgos, pero eu creo que tamén é un momento de moita actividade política, non? E que
a xente ten tamén capacidade para pensar por si mesma e quizás a falta de un líder moi carismático obrigue a xente a tomar decisións valorando programas e valorando outras cuestións que van máis alá do carisma e teñen máis que ver coa actividade do día a día dos parlamentos e dos gobernos. José Luis, ti pensas que falta altura política nos líderes actuais? Eu creo que os líderes que saían na reportaxe estiveron moitos anos no Parlamento, máis de 15, polo tanto chegaron a ter un grau de coñecemento amplo na sociedade. Os líderes actuais levan moi poucos anos todavía e polo tanto aínda están construindo ese liderazgo. Non tan poucos, non? Non tan poucos. O que máis leva no Parlamento leva 5 anos como dirixente. Creo que o que sí se está producindo é un debate ou unha atención importante na sociedade hacia os problemas actuais do momento político, que ese debate é o que estamos tentando trasladar á Cámara con maior ou menor fortuna, e que en todo caso os liderazgos construense fundamentalmente ao longo dos procesos electorais e ao longo dun tempo dilatado onde os cidadáns aprecian a coherencia ou a incoherencia entre as propostas e os actos de goberno cando se accede o goberno das institucións. Pedro, quería saber a tua opinión tamén sobre isto. Sí, este é un problema moito máis complexo que o que revelan estas enquisas, porque no fondo detrás disto que hai a crise do parlamentarismo, o protagonismo do Executivo sobre o Parlamento, eso leva pois precisamente a que as percepcións sexan de que o importante é quen goberna sin esquece ou tende a deixar un pouco de lado o que a Cámara Parlamentaria. Dito isto, tamén é verdade que os tempos teñen cambiado, e nisto para ben, é dicir, na época en que se pon en marcha a autonomía, na época da transición, hai un clima, por suposto, moito máis de xente moito máis pendente polas cuestións políticas, polo tanto, polos liderazgos, pola búsqueda desos liderazgos. En cambio, agora, pois estamos nunha etapa, por eso decía, afortunadamente, de absoluta normalidade, onde o mesmo traballo parlamentario, en vez de centrarse nos grandes debates, porque, por exemplo, neste período de sesións tamén tivemos un dos dous grandes debates, que foi o debate do Estado de Autonomía. Bueno, en vez de centrarse neses grandes debates, pois a propia vida parlamentaria se convirte nun tanto rutinaria, de presentación de impulso, de discusión, de debate, votación, e iso evidentemente pois chama moito menos atención. O problema é complexo, pero eu creo que en xeral o que é importante é que os efectos do Parlamento sí que se notan, porque hai unha traslación mediática fundamental, que é o propio diario oficial, e as iniciativas que despois, unha vez que se aproban ali, o goberno executa. Iso, evidentemente, todo o mundo é consciente de que ocorre e ten a súa orixe, na maioría dos casos, nas iniciativas e nas leis, no caso das leis en todas, que aproba o Parlamento de Galicia. Domingos, ti que levas anos pegado aos escaños do Parlamento galego, este Parlamento ten menos nivel, enténdaseme ben, que anteriores parlamentos? Bueno, eu non me atrevería a xulgalo así. É un parlamento dende logo diferente ou que estivemos acostumados a ver antes, non? Eu creo que hai digamos que estamos nunha etapa de transición política, non, a nivel de liderazgos. De feito, temos un dirixente político dun grupo importante coa súa representación de 12 escanos nesta Cámara que nin siquiera está ali representado, non? Como é o caso de Guillerme Vázquez, o portavoz nacional do BNG. El nestes momentos non é diputado. O PSOE tamén ven de confirmar a Pachi Vázquez como futuro, bueno, PSOE, no, digamos, o vicesecretario xeral, non, do Partido Socialista, ven de confirmalo como candidato para o ano 2013, pero sí que estamos, digamos, nunha certa transición que tampouco axuda, non é un momento, isto necesita un recorrido para que dende logo os líderes podan asentarse, podan proxectarse socialmente, non? Bueno, pois nos en ViaV sacamos as cámaras para escoitar a testemunha de un histórico da política galega. Foi o primeiro presidente da Xunta de Galicia, Gerardo Fernández Albor. Esta é a visión que ten Albor do que era a política entón e do que é a política neste momento. Médico, piloto de aviación y primer presidente de la Xunta de Galicia. A sus 93 años, Gerardo Fernández Albor conserva la lucidez y el criterio para valorar el panorama político en Galicia. Hay respeto institucional, hay respeto a los partidos y de los partidos al gobierno. A mí me parece que en general estamos dando un ejemplo para España.
En particular, no tanto. Al preguntarle sobre las acusaciones vertidas por los partidos en el Parlamento, debieran no ocultarlas, pero no darles tanta publicidad, porque la gente llega a creer que el señor que se mete en política es un sinvergüenza. Y el descrédito político es malo para todos, porque si no hubiese políticos y si no hubiese partidos políticos no habría democracia. ¿En qué ha cambiado el panorama político desde los años 80? Hoy, claro, la oposición es fuerte y por eso las tensiones son mayores, porque UCD con nosotros me permitieron gobernar con 26 diputados en una Cámara de 70. Eso hoy sería impensable. ¿En qué han cambiado los políticos? Estábamos ilusionados en hacer algo y ahora ya ese algo está hecho. Entonces ahora lo que se trata es de la conquista del poder. Y les lanza un mensaje. Yo deseo que se entiendan los dos grandes partidos, tanto en Galicia como en España. Es fundamental. Si desaparece el otro partido, desaparece la democracia. Porque la democracia es alternativa de poder. Y si no hay alternativa de poder posible, no hay democracia posible. Le preocupa la crisis, aunque confía en que Galicia saldrá antes del apuro económico que otras autonomías. Sobre la austeridad de los políticos, sin lujos excesivos ni miserias que no viene al caso, porque también no conviene que sean maltratados un señor que quiere dedicarse a la política. Seguirá trabajando por la que dice que es su misión: defender la democracia en Galicia, España y Europa. Bueno, pues estas serán as verbas de Gerardo Fernández Albor. José Luis, coincides con as reflexións do expresidente da Xunta? Sí, eu creo que ademais Gerardo Fernández Albor foi presidente nunhas condicións absolutamente difíciles, nun momento no que o abano de competencias en Galicia era moi cativo e donde, como el mesmo vende decir, se gobernaba en minoría, o que hoxe non parece doado. Pero sí me quedo co respecto a unha figura que foi importante no seu momento na consolidación da autonomía e con esas recomendacións últimas que compartimos plenamente. A vida política non pode ser execrada. Pola mesma razón, os políticos temos que ter a responsabilidade de elevar o nivel do debate e de fuxir de fáciles acusacións, de fáciles diatribas que nin axudan a resolver os problemas nin son os obxectivos polos que fomos elexidos. Ana Luisa. Sí, bueno, eu coincido, non? Eu creo que non beneficia a ninguén que haxa sombras de dúbida sobre a clase, por decirlo de alguma maneira, política, non? Eu creo que a maior parte da xente que estamos na política estamos aquí porque queremos facer un servicio público, non? E que, bueno, que calquera cousa que sirva para aclararlo a xente e para eliminar esas sombras de dúbida, dende o BNG, dende logo, colaboraremos a facelo, porque en este momento a democracia parlamentaria está basada na existencia dos partidos políticos e do exercicio da política como unha profesión honorable, non? Bueno, eu creo que estupendo velo con esos anos que ten en tan boa forma, non? Eu creo que é unha figura institucional que temos a sorte de que aínda este con nós e que, dende logo, todo respeto por esa figura institucional. Pedro. Sí, eu ao fío do que se está a decir, lembrando aqueles tempos que tamén foron moi duros, agora falamos de crispación, pero daquelas tamén houve moitas, mesmo crispación que se traduxo en operacións políticas extranas que foron as que, por certo, desaloxaron a Fernández Albor. O feito de que, pasado tanto tempo, todos estemos de acordo en que, con independencia do partido, etcétera, haxe personas que teñen o respeto moral, si se quere, de ser os que puxeron en marcha as institucións nas que agora ten lugar o debate político en Galicia, pois eu creo que é un síntoma de que con personas como esta, co paso do tempo, con actitudes positivas como as que el reclama, pois ao final a política autonómica, as institucións autonómicas, en xeral o que é a participación na vida pública, pois ten que acabar por prestixiarse.
Bueno, iniciamos o último tramo xa do programa de hoxe. Gustaríame falar de novo con Domingos para que fagas un pouco a previsión. Non sei se queres comentar algo das palabras de Fernández Albor, pero en calquer caso que me interesa que me digas un pouco a previsión que ti fas de como vai ser o curso parlamentario próximo, vindeiro. Despois de setembro, como ves a cousa? Crees que se vai seguir por esta senda de crispación, aínda que os presentes non comparten, ou vai cambiar un pouco o tono das sesións parlamentarias? Bueno, hai dúas cousas, como creo que vai a ser e como debería ser. Eu estou convencido de que o tono de crispación, o tono tenso, bronco, vai a continuar. Agora ben, tamén penso que a partir de setembro este goberno, o goberno da Xunta, ten que empezar a ter unha actividade legislativa moito máis prolífica. Eu creo que, penso, imagino, o mellor o señor Puy pode corrixirme e tal, pero ten que haber proxectos que están xa con dictames favorables para entrar na Cámara. Quero dicir, a produción legislativa ten que ser máis ampla, teñense que dar verdadeiros debates pero eu creo que a oposición vai a manter ese tono tenso que se vai a prolongar incluso a tramitación dos orzamentos. Claro, outra cousa é que eu penso que tamén a oposición xa debería estar en disposición de dar ese paso, non? De ter certa capacidade propositiva, de presentar textos legislativos para poder negociar co goberno, tanto por parte do BNG, que é certo que xa presentou entre 4 e 5 proxectos de lei, como tamén por parte do Grupo Socialista, non? Ana Luisa, como ves o futuro? Faime de pitonisa un pouco. Como vai ser o... Bueno, eu creo que hai que distinguir entre o labor de impulso e o labor de control, non? Eu creo que dende o BNG no que se refira ao labor de impulso, tanto en proposicións non de lei como en proposicións de lei, nos manifestamos e temos demostrado a nosa intención de manter posicións de país e chegar a acordos para que as nosas iniciativas acaden o consenso suficiente para... Pero no que se refire ao traballo de control, nos non podemos quedarnos de brazos cruzados ante o que entendemos que é un deterioro dos servizos públicos e da situación de crise económica en Galiza e, por tanto, xa anunciamos un labor de control duro ao goberno no próximo curso político. Estamos fora de tempo, pero 15 segundos. Sería bo que a Xunta de Galicia abandonara esta actitude de pasotismo diante dos problemas do país e producir actividade normativa ou buscar o consenso. O Partido Socialista ofreceulle consensos no decreto do bilingüismo, nas directrices de ordenación do territorio, na reforma do lei do solo, en política económica, e non houbo forma de chegar a acordos. Mais aínda, o goberno galego nunca vai ao Parlamento prácticamente. 15 segundos. Non houve forma porque cada vez que chegábamos un consenso, o día seguinte de chegar ao consenso, liscaban correndo, como pasou coa lei de caixas, como pasou coas directrices do territorio, coa lei do solo. Pero, dito isto, eu creo que o nivel desta crispación obedece unha estrategia de oposición e deles depende que siga este nivel de crispación. Cando se di palabras claves, narcotráfico, todas estas cousas, eso non é culpa do goberno, é de quen as pronuncia. Se se quere que haxe un bo clima, o que teñen que facer é intentar facer oposición sin recurrir a esa crispación que no fondo o único que tenta é agrupar as filas nun momento en que están nunha mala situación. Pedro, chegamos hasta aquí. Moitísimas gracias por acompañarnos esta noite neste programa especial no que tentamos achegarnos un pouco máis ese Parlamento tan descoñecido para moitos galegos. Nos voltamos o luns vindeiro a partir das 10 da noite, como sempre, en directo. Mentres tanto, xa saben, sexan felices.